Ben, grazas, presidenta. Eu creo que a voceira do Partido Socialista acaba de ser moi xenerosa. Non é un ere encuberto, moito mellor isto gratis. Isto xa é o colmo do colmo, vamos. Nin siquiera teñen que pagar os 20 días por ano, nin nada. Pero xa non é só a xubilación, como falaba a voceira do Partido Socialista, a tamén é a cobertura por baixas. Por vacacións, por determinadas situacións, permisos retribuídos, que siguen sin cubrindo. Pero isto ten repercusión tanto para os profesionais como para os pacientes. Cando un paciente está de baixa por unha enfermedade que ten un proceso, pois o mellor dun par de meses ou de tres, e vai ao seu médico correspondente, se topa con que hoxe ten un médico, a próxima vez ten outro médico, para a seguinte ten outro médico, e non dá visto o mismo médico na consulta nunca. Con lo cual, a atención evidentemente vese moi deteriorada, pero tamén para os profesionais, porque cando non son sustituídos os demais profesionais teñen que facerse cargo dos seus pacientes, o cal vai en deterioro tamén da calidade asistencial. Polo tanto, estamos nun país onde a Xunta lle ofrece aos nosos médicos dúas vías profesionais: unha, ou emigras, outra, te vas a privada, que aí sí vamos a meter diñeiro, e na privada sí te van a contratar. Vaite para a privada, que é onde está o futuro da sanidade galega. Os sindicatos CEMS e Omega, que teñen a maioría da representación do personal facultativo dos Sergas, denunciaron ante a Fiscalía a crecente e perigosa disminución de médicos, a precariedade das gardas e a carencia de servicios do hospital no Barco de Valdeorras. Queren que a Fiscalía investigue as decisións que toma os Sergas, porque están a alcanzando, según eles, dimensións intolerables e producindo unha perigosa discriminación na asistencia sanitaria. No escrito de denuncia falan da especial gravedade dos recortes en especialidades como cirurxía, ginecoloxía e traumatoloxía, nas que non se permiten intervencións urxentes ou o retraso indiscriminado no traslado de pacientes ao complexo universitario de Ourense, ou desplazar varios pacientes que non teñen nada que ver nas súas doenzas nunha mesma ambulancia, o que falábamos onte, aproveitar ambulancias para seguir abaratando. E, como falábamos onte, esos traslados maravillosos en Lugo, pois que van ao PAC de Guarda, do PAC de Guarda ao Hospital Comarcal, do Hospital Comarcal para Santiago, pero que parece que para o Partido Popular tampouco hai ningún problema. As sustitucións por días, por horas, dunha hora para outra, te chaman ás 12 para empezar a traballar a unha, ou mellor a 50 kilómetros do teu, de onde ti vives, pero dá igual, tens que estar, porque se non estás, ademais, eres penalizado e pasas ao final da lista. Un sistema de contratación que se cargou por completo o pacto entre sindicatos e o goberno bipartito para precisamente regular esas sustitucións e as listas de contratación. Unha precariedade que é moito máis grave cando se dá nun sector que da súa calidade, polo tanto, da presión asistencial, entre outros factores, dependen vidas no seu significado máis literal. E me pregunto, cantos erros médicos, ás veces, con consecuencias tráxicas e outras que pasan inadvertidas para o paciente, ocorren como consecuencia da alta presión asistencial que están a padecer os profesionais da sanidade pública galega? É un sector, ademais, altamente feminizado, cun alto número de traballadoras, con unha xornada rotativa de mañán, tarde e noite, a quen se lles está dificultando a conciliación da vida laboral e familiar, dado que a maior parte dos fogares, ademais, monoparentais, están formados con mulleres con fillo a cargo, o cal estas políticas do Partido Popular, en concreto estas políticas laborais dos Sergas, se constituyen un novo acto de violencia institucional contra a muller. Os profesionais da sanidade de Galiza teñen que emigrar ou traballar na sanidade privada. Aquí non se lle ofrece ninguna expectativa. A precariedade laboral se suma a opacidade coa que se rixen as listas de contratación. Polo tanto,
Vamos a dar o noso voto favorable a esta moción. Esperamos, inda que con poucas perspectivas, co Partido Popular teña ben ter esa sensibilidade para a atención da saúde dos galegos e das galegas, porque non todos como vostedes poden ter seguro privado e irse a unha asistencia privada pagada, como decía onte, moitas veces con cartos públicos. Grupo Parlamentario do BNG, señora Prado Cores.